O presidente da Deputación foi recibido polo titular da Xunta na sede da Administración Autonómica en Lugo, co que mantivo unha reunión de traballo que ambos mandatarios cualificaron de cordial e constructiva. Foi unha reunión cordial e eu creo que unha reunión positiva, non? Tivemos ocasión de falar de moitas cousas que afectan a provincia de Lugo, algunhas delas incluso con dimensión galega, outras con dimensión máis local, pero en todo caso de interés para o conxunto da provincia. Unha reunión constructiva e operativa, digo sinceramente porque creo que os temas viñan preparados de antemán entre os respectivos equipos. En infraestructuras acordaron crear unha comisión de traballo para estudar a posible transferencia á Xunta de vías provinciais que cumpran parámetros máis propios de estradas autonómicas. Pero é evidente que hai unha serie de estradas que teñen unha componente moito máis autonómica, que incluso comunican con provincias, entre provincias e non só xa no interior da provincia de Lugo. Quedamos en constituir un grupo de traballo, constituirlo además de xeito inmediato, eu creo que se pode, a volta do mes de agosto, constituílo para que os técnicos analicen as posibles estradas, titularidade de cada administración, que nos poidamos intercambiar mutuamente. Por outra banda, Tomé Roca expuxo na reunión a proposta da Deputación para o trazado da Ronda Leste, que evitaría atravesar o Rato e non afectaría a Carballeira. Que creo que entendeu cal era a proposta que lle facíamos e el mesmo non lle pareceu mal esta proposta, que é que desde a rotonda que hai ahora mesmo na estrada que une a Campiña, se vai hacia Fonsagrada, desde esa rotonda onde está parada a Ronda Leste, se comunique en vez de atravesar o Rato, que vaya por detrás da masa arbórea, da masa de Carballos, a conectarse máis ou menos á altura da rotonda onde está a gasolinera do Miño. O que lle trasladei ao presidente da Diputación é o mesmo que a alcaldesa. Hai que lograr o máximo consenso, polo menos consenso entre administracións respecto ao mellor trazado. O presidente da Deputación tamén solicitou que se reactive a vía de alta capacidade da Mariña, dando prioridade á variante de Viveiro para aliviar o tráfico no centro, así como desdobre da autovía na de Labonforte. Non solucionamos nada na comunicación da provincia se paramos en Sarria. A comarca da Ribeira Sacra ten que estar ben comunicada, o sur da provincia ten que estar ben comunicado. Por outra banda, Tomé Roca pediu á Xunta que se implique na rede de residencias provinciais e incremente a súa achega ao servizo de axuda ao fogar ata asumir o 50%. Ademais, amosou a súa preocupación pola sanidade pública en moitos concellos da provincia. Donde a falta de médicos, a falta de personal, é un problema para a atención sanitaria, ainda que, lóxicamente, a administración diga que vai atender a todo o mundo, pero non é o mismo atenderlo con 3 médicos que con un, por exemplo, en zonas como na costa, onde se multiplica a población de verao. No caso do Campus Terra, o presidente da Deputación propuxo que se modifique o decreto que limita o número mínimo de alumnos nos distintos graus, algo que Alfonso Rueda se comprometeu a estudar co conselleiro. No seu día pudo estar moi ben, no ano 2011, igual era o adecuado, pero creemos que neste momento non responde á realidade e ás necesidades de Galicia, polo menos da provincia de Lugo. Sobre todo, tendo en conta que a inmensa maioría das carreiras que temos aquí son carreiras tipo técnico, donde posiblemente o número de alumnos, o ratio, non ten nada que ver con carreiras que hai en outros campos, máis ten un componente máis teórico, e aquí é máis práctico. Outro asunto destacado foi a reclamación de José Tomé dun plan industrial para Galicia. Pero que teñamos unha orientación clara hacia onde queremos levar a nosa industria, sobre todo pensando que somos unha comunidade autónoma que somos primeiros produtores, no caso da provincia de Lugo, de leite, de carne ou de madeira. Sin dúda ninguna tamén moi importante a pesca na costa, non? Pero somos unha provincia punteira neses 3 campos que acabo de decir. Por lo tanto, sería bo que non só venderemos materiales, venderemos leite, venderemos madeira, venderemos carne, sino que transformáramos eses produtos e aproveitar o valor engadido. No encontro tamén se falou de outros temas como o Porto Seco de Monforte, o canon da auga ou o Consorcio de Bombeiros.